tu ven tocando me faras, a tarde far relucir, ve la noche canticaras, de otra vez volumir. Ana Camiño, letrada dende o 2001, ten o seu despacho de abogados no Concello de Ames. Gran defensora da lingua, afirma que tanto a nivel familiar como profesional utiliza o galego. E apunta un dato interesante, e que moita xente sentese máis cómoda dentro do ámbito xudicial cando pode expresarse na nosa lingua. O galego é parte de min. É a lingua na que me criaron, a lingua na que estou criando as miñas fillas, é a miña ferramenta de traballo, por suposto. Na miña profesión, utilizo o galego, por suposto, para traballar, pero sírveme, sobre todo, para chegar ao que ese mundo xurídico e normativo, que ao mellor pode ser un pouco alleo, un pouco estrano, sírveme para chegalo ás persoas, aos meus clientes, porque se sinten como máis próximos, sinten que ese proceso no que están metidos é como máis natural, resulta que é moito máis sinxelo expresar os seus sentimentos, as súas ideas, os seus plans, resulta que é como máis fácil, notanse máis cómodos, pois ahora de un interrogatorio nunha sala de xulgado, por exemplo. O que desexo para a nosa lingua é que siga evolucionando, que siga avanzando, que siga introducíndose no mundo profesional, que ainda queda bastante por andar, e, sobre todo, que se siga introducindo todo o que é no mundo da internet, nas redes sociais, nas webs, nas páxinas oficiais, porque aí sí que lle falta esa revolución, esa integración, sobre todo coas novas xeracións, que, bueno, pasan moitas horas ao día nese mundo virtual, e aí necesitamos que estea o galego tamén.